Para a homenaxe a Carballo Calero, escollín a palabra trascendencia. Penso, en efecto, que é un motivo que atravesa toda a súa obra dun xeito moi fundamental. É, posiblemente, a grande búsqueda del como poeta. Percorre a Grecia clásica, alude continuamente ao ciclo artúrico, pero para o oído teolóxico son os motivos bíblicos os que posiblemente forman a parte máis fonda desta busca. A pedra quere ser pedra, a planta quere ser planta, di el, o pasaro quere ser pasaro, só o ser humano non quere ser o que busca a plenitude. Pero esa plenitude só no infinito pode ser acadada. E de aí que ao final da súa obra, sobre todo, aparece a busca nos símbolos bíblicos e, finalmente, dun xeito discreto, pero claramente entregado, diríamos, aparece a figura de Xesús de Nazaré como aquel lugar, aquel ser humano, onde, de alguna maneira, se cumple ese ideal e se nos promete dun xeito na esperanza de que é posible que algunha vez se chegue. Dío con uns versos do profeta Isaías: e viaxará o Pai pola rota do irmán aqueles pés que tan formosos eran.